As imaxes falan por elas mesmas, 164 falecidos e 971 feridos é a última cifra oficial de vítimas ofrecida pola presidenta venezolana, por Delcy Rodríguez, que lamentablemente irán medrando a medida que avancen os labores de rescate e desentullo, visto o nivel de destrucción do terremoto. Tras os momentos de pánico, Fue terrible. Todo se desplomó, todo. De película de terror. Pues nos abrazábamos y llorábamos porque de verdad que no conseguíamos el momento en que esto se iba a detener. Salir no podíamos porque cuando nos agarramos de la columna nos zumbaba para un lado y después para el otro. Que se estaba agrietando las paredes, que se estaba cayendo los frisos. Que pim, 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 se reventaba todos los vidrios, los vasos. Para correr se ha dicho. a prioridade é o rescate de superviventes entre os cascallos. Reposición del torniquete. Están con vida, les decimos que no fuercen la voz, que respiren corto, con la esperanza de que por lo menos ellos tres que están allí se logren sacar. O norte do país sufriu 2 fortes tremores en menos dun minuto. O primeiro de 7,2 e o segundo sen tempo para recuperarse de 7,5. Voluntarios e equipos de rescate levan horas traballando sen descanso. Cada muller, home ou neno recuperado con vida vívese con emoción. A imaxe de destrucción que o sismo deixou tras de sí fai temer que a cifra de mortos sexa moi elevada. Ben, estes 2 tremores seguidos, o que se coñece como dobrete sísmico, tiveron como epicentro o norte do país. Imolo ver máis polo miúdo. O primeiro produciuse na cidade de San Felipe, a 280 km da capital do país, Caracas, e tivo unha intensidade de 7,2 graus na escala de Richter. Só uns segundos despois rexistrouse outro terremoto ao leste do país, concretamente no estado da Guaira. Este tivo unha intensidade de 7,5. A Guaira é o principal punto de entrada a Venezuela, pois aí está o aeroporto internacional. Ben, aquí en Galicia, os máis de 20.000 venezolanos que residen na comunidade pois tratan de contactar con familiares e amigos para saber se están ben. Non todos o están conseguindo, o tremor cortou as comunicacións e hai xente que non ten noticias dos seus. O corazón treme a porta do Consulado de Venezuela. Hoxe aquí esperancita, pero tamén noticias. Moitos non saben nada dos seus. En lo que llaman La Guaira, pues allí viven mis hijas, estoy totalmente preocupada, no sé nada de ellas. Tengo amistades, por lo menos un amigo que non sabe nada de sus hijos pequeños. O tremor curtou as comunicacións. Chegan relampos polas redes sociais. Es una chica que sigo que vive en Caracas, que fue a La Guaira a ayudar. Solicitar a la población calma, tranquilidad, que estamos recibiendo mucho apoyo internacional. Aquí se reciben chamadas ofrecendo axuda, aínda non saben como poderían enviala. Estoy llamando a Pedro García, un amigo y periodista que vive en una zona que de verdad se cayeron un par de edificios. Y bueno, es una de las personas que no me ha comunicado con él, entonces estoy tratando de llamarlo. Pero bueno, no, a ver si tenemos suerte. Mis hermanos me mandan, esta por lo menos es un hotel que está ahí cerca de Tucacas. Se cayó completo el hotel, es impresionante. Pero mira este de la autopista, que va hacia esa... Mira. É a preocupación dos 22.000 venezolanos que residen en Galicia, a comunidade que máis medrou os últimos anos. Unha vaga de solidariedade con Venezuela. Dende España, os reis trasladaron o seu apoio ao pobo venezolano. España ha ofrecido ya su ayuda y bueno, estamos esperando a que haya toda esa operación para poder colaborar en las próximas semanas, que van a ser un gran desafío en el rescate de las posibles personas, horas además muy importantes para seguir tratando de encontrar con vida a muchas personas, más luego la reconstrucción. O presidente do goberno mostrou en redes sociais o seu apoio e o de España ao pobo venezolano tras os devastadores terremotos que azoutaron o país nas últimas horas. E o presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, tamén trasladou en redes a súa solidariedade con Venezuela tras o dobre terremoto. Concretamente escribiu: "Os nosos pensamentos están con Venezuela".
Alfonso Rueda confirma que polo de agora non hai constancia de galegos entre os falecidos. O presidente da Xunta ofrece a axuda da Administración galega para os afectados unha vez que se coñezan os danos. A axuda que ten que ser ficada dende o primeiro momento e aí tamén, a parte das canles directas que podamos ter, insisto, pola relación moi estreita e moi frecuente que temos coas asociacións de galegos en Venezuela e coas galegos de Venezuela, tamén queremos facelo, que creo que o axeitado, buscando eficacia, insisto, a través do Goberno Central. O Ministerio de Defensa xa prepara o envío dun avión con membros da Unidade Militar de Emerxencias a Venezuela tras os terremotos. En concreto serán 54 componentes da Unidade de Elite de Rescate. Un equipo especializado na busca e rescate de persoas atrapadas, unha unidade que xa participou neste tipo de tarefas noutros sismos como os de Turquía e Marrocos do ano 2023. Os países da contorna de Venezuela tamén ofreceron de inmediato todo o seu apoio. Un deses países é Panamá. Imos ata alí. Rosa Conde. Sí, a devastación causada polos terremotos en Venezuela desatou unha inmediata onda de solidariedade en todo o continente. Entre os primeiros países en ofrecer axuda está Panamá, fogar dunha das maiores comunidades venezolanas da rexión. O goberno panameño puso a disposición das autoridades venezolanas apoio logístico e asistencia humanitaria para atender aos afectados. A magnitude da traxedia logrou algo pouco habitual, unir a América máis aló das diferenzas políticas e ideolóxicas. Prácticamente todos os países da rexión ofreceron axuda e amosaron a súa disposición a colaborar nas tarefas de emerxencia e reconstrucción. Ben, o certo é que toda a axuda vai ser pouca á vista da magnitude do sucedido. Estamos trasladando ese primeiro balance de 164 mortos, pero segundo o Servizo Xeolóxico dos Estados Unidos, a cifra de vítimas mortais pode alcanzar as 100.000. Imos ata Nova York. Argemino Barro. Así é, esta axencia federal estadounidense estima que hai 44% de posibilidades de que a cifra de falecidos supere os 10.000 e un 30% de que chegue a 100.000 mortos. Este foi o maior terremoto do último século en Venezuela. O presidente Donald Trump dixo que o seu país está preparado e disposto a asistir aos venezolanos, a quen se referiu como os seus novos grandes amigos despois de que Washington tomase o control do seu petróleo. O Departamento de Estado xa mobilizou un equipo de rescate especializado en desastres e auxilio médico e humanitario. Os terremotos de Venezuela foron dous sismos moi fortes, con só uns segundos de diferenza. Ademais, os dous tiveron o epicentro moi preto da superficie, algo que é pouco habitual. Non é algo habitual, pero pode ocorrer se hai moita enerxía acumulada. Venezuela viviu 2 terremotos en cuestión de segundos, o que se coñece como dobrete sísmico. Por un reacondicionamento da litosfera, moveuse un pedazo desta corteza continental e o que pasou, uns 39, 40 segundos despois, outro pedazo de litosfera que estaba acomodado, que estaba próximo a este que rompeu, volveuse a recondicionar. Ese segundo sismo foi superior ao primeiro, o que fixo que a destrucción fose dobre nunhas infraestructuras xa debilitadas, de 7,2 e 7,5 graus respectivamente, sendo os máis fortes do último século neste país. E outra particularidade destrutiva, a escasa profundidade dos seus epicentros. Non é o mesmo un terremoto de magnitude 7 a 100 km de profundidade que a 10 km, como foi o caso deste terremoto. Nas últimas horas, o país venezolano viviu varias réplicas de 4,4 e 4,5 graus que poderían repetirse co paso dos días. Vai haber réplicas, sen ningún tipo de duda, porque ten que haber un reacondicionamento da litosfera, que se ten movido e ten que se reacondicionar. Un dos últimos terremotos máis graves en Venezuela foi en 1997 no estado de Sucre. Tiveron unha magnitude de 6,9 graus, causara 73 mortos, 500 feridos e 3.000 damnificados. Estes terremotos devastadores son, desde logo, un golpe moi duro para a economía venezolana, xa moi debilitada. Os analistas creen que o país non está preparado para afrontar unha emerxencia destas características. Ringleiras ás portas dos supermercados para conseguir auga potable. Estas imaxes son dos anos máis duros da crise en Venezuela e moitos temen que se repitan tras as dimensións desta catástrofe.
Somos un país muy destruido, muy afectado en todos los sentidos y viene esta desgracia. Y lo peor de esta desgracia es que no estamos preparados para enfrentarla. A economía de Venezuela xa estaba debilitada polas sancións internacionais, a hiperinflación, a corrupción e a mala xestión do petróleo, a pesar de contar coas maiores reservas de crudo do mundo. Prazo se vai a producir unha caída moi brusca da produción do PIB e logo vai haber un efecto rebote que vai a vir todo da man da reconstrucción. Unha reconstrucción que será lenta e dependerá das axudas do exterior e das exportacións de petróleo que controla o goberno. Se manteñen, se non se ven afectadas pola catástrofe, poden ser unha vía de financiamento, porén, se ven afectadas, poden agravar aínda máis o problema. Nos últimos 25 anos, Venezuela pasou da bonanza petroleira á ruína financiera. El costo de la vida sigue siendo muy alta. La gente todavía, el salario mínimo da vergüenza, ¿no? La pensión que yo recibo como jubilado equivale a $0,5. Desde a caída de Maduro suavizáronse as sancións e aumentou a produción de petróleo, pero a inflación segue a ser alta. Segundo a ONU, 1/3 da poboación necesita asistencia humanitaria.